Moi boas, o meu nome é Lidia Cao, adícome ao mundo da ilustración e a pintura mural, dende xa fai 2 anos e medio como autónoma. Foi en verán do 2018 cando comecei o meu primeiro encargo mural. E desde aquela, pois, sigo atopando novos camiños polos que andar, e novas formas de expresarme, e novos conceptos nos que quero traballar, e seguir medrando pouco a pouco, día a día. Pois, sobre Lolita Díaz Baliño, decir que sí que coñecía a súa figura, pero é verdade que non en profundidade. E atopei curiosidades importantes lendo algunhas das súas entrevistas, como por exemplo que foi maiormente autodidacta, ainda que é verdade que con certas influencias de seu irmán Camilo, que tamén é artista, ¿no? Xa que, bueno, en xeral veñen dunha familia de artistas. Tamén destaquei que tivo un recoñecemento importante de certas institucións xa daquela época con moi pouca idade, sobre 20 anos ou incluso un pouco máis ou un pouco menos, e xa tiña unha técnica bastante depurada e moi madura. En canto ás súas obras, síntome identificada polos motivos que empregaba. Escenas realistas, pero con moita carga simbólica e, sobre todo, protagonizadas sempre por figuras femininas. A miña ilustración homenaxe a Lolita, pois, non me costou moito adaptarme, xa que, como ben dicía antes, pois, sinto un pouco identificada na súa temática, non? E quise representar, pois, unha figura femenina, en concreto, basándome nunha das súas obras, que era a sobriña do Crego, e quixen facer a miña representación desde o meu punto de vista como de unha muller un pouco cansa xa de esperar, mas tamén con esa ollada á revolución en canto ás creencias religiosas da época, non? Por iso tamén o viño do rosario roto. Tamén despois creando unha atmosfera borrosa para centrar a mirada na figura principal e xogar un pouco con esas cores fantasiosas e frías, non? Non realistas, digamos.